Boas, amigas e amigos. Moitos de vos preguntaredes como convencer a comunidade de Montes para que non bote eucaliptos. Vou vos contar. Pero hombre, Gonzalo, xa andas fodendo os carballos para meter eucaliptos? Que non podes poñer máis eucaliptos? Hostia. De eso nada, neni. Aquí lo que te da cuartos es el eucalipto. Que non? Sí, hombre. Que non? Sí. Non! Que sí. Eso que estás plantando é unha porquería e hai que quitarlo. Cago en la cola, te voy a partir la cara. E logo que? O Capitán Carballeira. Bueno, ser un Estevo, o do roxo. Ahora que ti chámame como queiras. Entón, que tanto barullo? Que eu estaba botando a siesta? Pois o da comunidade de Montes, que quere botar eucaliptos outra vez. Pero aínda seguimos con ese atraso. Ai, la vire. E hasta onde se pensa que vai? Que non plantes eucaliptos. Cona! Xa sabedes, xente, hai que convenceros da comunidade de Montes para que non planten eucaliptos, ou non? E logo... Bueno, esta victoria hai que celebrarla cun churrasco. Vamos a coller un pouco de carne que teño aquí para as ocasións guardada no arcón.